Ben, esta é unha desas ocasións en que moitos se preguntarán quen é a que está ao lado de Alonso Montero. Por lo tanto, non vou cometer a tropeza de presentalo a todos vós, que sabedes perfectamente quen é Xesús Alonso Montero, e podedes intuir, sin moita dificultade, a razón de que nos o convidaramos a estar presente hoxe nesta xornada de lembranza daqueles feitos do 10 de marzo de 72 e, en realidade, dos feitos de toda a loita obrera que percorreu o ano 72 e non só, non? Porque esta actividade inclúese dentro dunha liña de traballo que nos, no Consello da Cultura Galega, temos para todo este ano, que quere poñelo ao acento na loita antifranquista que durante as últimas décadas do franquismo levou logo o que aconteceu despois que se celebraba o ano pasado, que era a proclamación dun Estatuto de Autonomía da Galicia do tipo que foi, non? Por tanto, nos queríamos poñer o acento nas décadas anteriores, que foron décadas, bueno, que tamén moitos dos que estades aquí lembrades, que eran realmente, pois, dunha organización social que unhas veces, bueno, era alrededor da cultura, alrededor da lingua, alrededor, sobre todo, das organizacións políticas e sindicais, non? E tamén houve moito florecemento de organizacións do tecido social en forma, pois, de asociacións de veciños, de asociacións que tomaban un pouco, pois, desa efervescencia que comezaba a haber de persoas e de grupos que procuraban un futuro distinto do presente que estaban vivindo e que albiscaban que en algún momento poderíamos forzar tamén non solamente un cambio na situación política, sino tamén na satisfacción da vida de todas as nosas aspiracións e que tardou en chegar moito máis do que augurábamos daquela, non? Como digo, dentro desa liña de traballo que nos ocupará todo o ano, a loita obreira ocupa un lugar especial e é máis parecianos especialmente importante, tendo en conta que dentro deste ano 22 se situaba a data que conmemoramos hoxe, non? Nos tiñamos previsto que esta sesión a que damos comezo agora estivese protagonizada nun man a man con dúas personalidades indiscutibles para falarnos daquele momento. Unha era Rafael Pillado e outra Xesús Alonso Montero. Lamentablemente, a doenza non permite que Rafael Pillado poida estar hoxe aquí, pero nos quedamos comprometidos con el de que haberá ano por diante para que poidamos escoitar o relato en primeira persoa de Rafael Pillado, pero Xesús, coa súa xenerosidade habitual, accedeu ser el quen realmente, na tarde de hoxe, cumprise o papel, ou polo menos enchese o espazo que nos queríamos dedicar a estas dúas grandes figuras que son indispensables para a lembranza actual daquel momento de 50 anos. Por lo tanto, Xesús ten a palabra, el suxeriu como título algunha reflexión sobre que... Non, este non era o título que te suxerías, creo eu. Aquí hai un título que non está posto no programa, que non era o título que proponía Alonso Montero, pero el falará do que queira falar. Boas tardes, miñas donas e meus señores. Un saúdo especial para o Consello da Cultura Galega, sobre todo na persoa da súa presidenta, dona Rosario Álvarez. De feito, quizáis eu non son a persoa máis adecuada para, digamos, abrir unha xornada sobre o 10 de marzo de 1972, pero, bueno, sabido é, e algunha alusión acaba de facer Rosario Álvarez, que quen debería estar aquí falando neste momento é Rafael Pillado. Rafael Pillado foi un dos grandes protagonistas do 10 de marzo do 72, xa era protagonista do movemento obreiro en Ferrol con algunha anterioridade e seguiu sendo protagonista
en Ferrol e fora de Ferrol durante moito tempo. Todo o mundo sabe, sobre todo por unhas declaracións que fixo non hai moito tempo Rafael Pillado, que ten unha doenza que en boa parte, ata onde quen non é médico pode opinar, ten que ver co amianto que se respiraba naquela factoría da Bazán xusto nos anos en que se produce o conflito que hoxe nos convoca aquí. Non está Rafael Pillado, estou eu que non traballaba na Bazán, estou eu que non era un traballador manual, estou eu que era militante como Rafael Pillado do Partido Comunista, e daquela estaba un pouco de moda a expresión e as forzas do traballo e as forzas da cultura. Hoxe non pode estar alguén que foi un representante extraordinario das forzas do traballo, e estou eu que represento nunha modestísima medida aquilo que se chamou naquele tempo as forzas da cultura. A miña vinculación ao 10 de marzo de 1972 é unha vinculación pouco importante de todos os xeitos. Quero empezar por unha anécdota autobiográfica. Eu era daquela profesor de literatura no Instituto de Lugo, e a eso das 12:30 ou da 1 recibo unha chamada dunha voz que me parecía algo coñecida, non a miña casa, senón o teléfono do Instituto, porque esa voz sabía moi ben que o teléfono do Instituto era un pouco un escudo, porque o noso teléfono estaba intervido, como estaba intervida a correspondencia que eu recibía, etcétera, etcétera. E, bueno, contoume que acababa de suceder o que acababa de suceder. Tiñamos noticias non pola prensa, que ainda non se publicara, pola prensa escrita, si pola radio. Os acontecementos tráxicos sucederan a partir das 9 ou das 9 e pouco, polo tanto a radio estaba informando coa cautela debida, porque a información era moi imprecisa, e, por outra parte, había que dar a información que as directrices do Ministerio de Propaganda dictaba naquel momento. Non se falaba aínda de mortos, falábase de algúns feridos leves, etcétera, etcétera. Pero na voz daquel comunicante meu advertín eu que a cousa era moito máis grandiosa no negativo do que transmitían as emisoras de radio ás 11 ou ás 12 ou ás 12:30 da mañán do día 10 de marzo. E díxome que tomara as precaucións debidas, se eu tiña propaganda na casa, etc., porque, de feito, eu estaba bastante vinculado a Ferrol pola vía da cultura. Había unha agrupación cultural, a de Santa Mariña, no que tivo un papel moi importante, que en daquel era sacerdote, Xosé Ramón Chao Rego, que logo, xa non sacerdote, foi profesor de literatura galega ata a súa xubilación. Eu, desde o ano 67, pronunciei ali conferencias que, de alguna maneira, tamén propiciaba ou alentaba ou asesoraba, na medida do posible, o Partido Comunista. Era unha tribuna, en todo caso, da voz da esquerda. Daquela o Partido Socialista seguía ausente, seguía de vacacións, e outros partidos eran aínda moi minoritarios para teren unha forza máis ou menos determinante nos acontecementos concretamente de Ferrol. Eu creo que coñecía unha boa parte dos dirixentes, especialmente a Julio Aneiros, do que penso falar dun xeito especial ao final da miña disertación, e coñecía unha persoa que foi moi importante, que non estaba exactamente nin en primeira liña nin en segunda liña o día do conflito, o 10 de marzo, na Ponte das Pías, que era o abogado Rafael Várez. Os abogados bastante traballo tiñan con defender antes, en e despois do 10 de marzo as persoas que protagonizaban os acontecementos obreiros daquelas datas. Rafael Várez fora alumno meu no Instituto de Lugo. Eu coñecío como recitador
Despois coñecíno como autor de pezas de teatro, pezas breves, como director de teatro. Non hai moito tempo, creo que hai 5 anos, publicamos un libro que ele escribiu na cadea en castelán que se titula Poemas del 10 de marzo escritos en la cárcel, en que se revela non como un poeta, revélase como un gran poeta. Terei ocasión de ler como mínimo un fragmento dun poema que lle dedica a unha das personalidades máis grandiosas que desde Viriato a hoxe ten dado Galicia e que se chamaba Julio Aneiros. Dito isto, agradezo e moito, como creo que xa yo dixen onte, na ofrenda floral a Carlos Casares en Nigrán, a Rosario Álvarez e a dirección do Consello da Cultura Galega, que en todo caso pensaran no meu nome para decir unhas palabras, unha especie de charla ou de conferencia inicial que non pretende nin moito menos competir, se non estou mal informado, cunha mesa protagonizada dentro dos minutos debidos por historiadores, por expertos en historia contemporánea. Algún deles, sei que un dos participantes é Vítor Santidrián, especialista tamén non só na historia do Partido Comunista, sino tamén na historia do movemento obreiro. Eu vou falar desde a miña situación de persoa que viviu aqueles acontecementos moi de preto, non porque eu físicamente estivese en Ferrol, senón porque coñecía a unha boa parte dos protagonistas, tiña como mínimo a relación que esta conversa telefónica que acabo de referir, me confire. Desde había bastante tempo trataba algúns dos dirixentes obreiros de Ferrol pola miña presenza nas tribunas de tipo cultural que había naquela cidade naquel momento. Os historiadores teñen outros datos, os historiadores teñen probablemente outro criterio, pero eu inevitablemente teño que falar desde min, desde a persoa que viviu os acontecementos, algúns dos presentes non, xusto hai 50 anos, desde a persoa que tivo trato, ás veces trato íntimo, con algúns dos grandes dirixentes daquel gran acontecemento histórico. Porque, señoras e señores, aínda que os historiadores teñen a última palabra, un tamén é, nalgúna medida, algún historiador. Na historia do antifranquismo, sobre todo de protagonismo obreiro, eu creo que hasta o 10 de marzo de 1972 non se dá en toda España, desde o 39 en adiante, un acontecemento como este. É certo que houbo folgas, empezando xa pola mítica dos tranvías do ano 48 en Barcelona. Tamén é certo que desde que se constituíron como tales as comisións obreiras, desde a folga dos mineiros do ano 62-63, os mineiros de Asturias, hasta unha folga da SEAT no ano 1961, en que hai un morto. Pero tomemos nota, hai un morto, se se me permite a expresión, que en principio parece ofensiva, parece que é un morto accidental. Mentras que os mortos e os feridos da Ponte das Pías en Ferrol o 10 de marzo non son accidentais. Por primeira vez na historia da represión do movemento obreiro en España, a Policía Armada decide metrallar colectivamente a un colectivo constituído por, grosso modo, 4.000 persoas, 4.000 traballadores que en principio saíron da Bazán, da factoría da Bazán, do estaleiro da Bazán, e que logo a esa manifestación foronse incorporando xentes incluso de talleres pequenos, pero sobre todo de outras fábricas. Era unha manifestación que pretendía chegar a Astano para, con esa culminación, facer a protesta de vida. Sabido é que o 10 de marzo, se me permite unha expresión que parece de Mariano Rajoy, empeza un día antes, que é o 9 de marzo. Parece de Mariano Rajoy, pero é o deliberadamente.
temos que empezar o 9 de marzo. O 9 de marzo, na Bazán, hai un conflito moi importante que vai ter a súa culminación horas despois, a partir das 6, 7 da mañán do 10 de marzo. Trátase de asinar un convenio laboral que xa asignaran factorías semellantes de Cádiz, a de San Fernando e de Cartagena. Pero en Cartagena e en Cádiz, en parte, porque fora descabezada a cúpula do Partido Comunista tanto nunha cidade como noutra, e, polo tanto, iso afectou tamén a organización de comisións obreiras, resulta que os enlaces sindicais e, en definitiva, todos os representantes legais dos obreiros dentro do sindicato vertical eran unha minoría e, polo tanto, a voz que certamente soaba nesas discusións entre os traballadores, a patronal e o sindicato vertical, a voz que menos se oía era a voz dos obreiros. Non foi así en Ferrol, porque para entender o conflito hai que pensar que Ferrol non quere ir cos seus compañeiros de traballo, porque eles teñen moi pouca forza ante o sindicato vertical, mentres que os daqui sí. Todos os representantes obreiros na Bazán son membros do Partido Comunista e, ao mesmo tempo, como se sabía daquela moi ben, e sabíao tamén, a policía e o gobernador civil son membros de comisións obreiras. Esa é a razón pola que na Bazán hai unha posición de forza que non había en San Fernando de Cádiz ou que non había na factoría de Cartagena. Que o balanzo sexa 2 mortos, que, por certo, nada teñen que ver co Partido Comunista, nin con comisións obreiras, ían diante e, polo tanto, polo feito de ir en diante, as balas chegaron antes a eles que a outras persoas. Tamén ían diante algúns dos dirixentes de comisións obreiras, entre eles o gran Julio Aneiros, que recibe un tiro moi próximo á clavícula e que prácticamente se desangrou antes de que o levaran ao hospital, pero felizmente a intervención dos médicos nese momento foi o suficientemente eficaz para que salvara a vida. E con estas feridas ingresa na prisión da Coruña pois poucos días despois. É unha cidade que de súpeto érguese ás 8, ás 9, ás 10 da mañán, e a partir das 10, das 11, das 12 atópase con que se fala primeiro dun morto, Amador Rei Rodríguez, porque Daniel morre pola tarde, pero xa falase de 50 feridos na prensa da época. Pero hoxe falaba eu cunha das persoas que máis sabe deste tema e que ten feito traballos xa publicados sobre o tema, que é o historiador José Gómez Alén, que di que hai que pensar en 100 feridos, porque moitos dos feridos non foron registrados como tales, porque aqueles que foron feridos leves procuraron non ir a ningunha institución hospitalaria onde tiñan que dar o nome e os apelidos, e ese registro ia ser utilizado pola policía. Por lo tanto, todos aqueles que puderon curarse na casa ou cun practicante que lles botaba unha man ou cun médico amigo, eses non se registraron, pero chegaron a registrarse alrededor de 50, pero probablemente foron 100 os feridos. É unha cidade que por primeira vez na historia do antifranquismo e como consecuencia dun feito protagonizado polo movemento obreiro, se atopa que 2 obreiros morren e quizáis 10 ou 12 máis, eu falo en primeiro lugar de Julio Aneiros, están gravemente feridos e os outros son feridos de distinta consideración. Isto nunca sucedera. Aínda haberá que preguntarse, e é, digamos, unha chamada que eu fago aos colegas historiadores que van falar dentro duns minutos, aínda está por saber cal foi exactamente a actuación dos manifestantes. É probable que os manifestantes acantazaran á policía, porque o día 9 xa sucederan cousas bastante graves e a policía cargara bastante dentro e fora da factoría. E é probable que algúns
policías armadas se sentisen acorralados, porque iso sucedeu moitas veces nos momentos en que había confrontación estudantes-policía, obreiros-policía. E é probable que algúns, se cadra inexpertos, policías armadas de 20, de 22 anos, que non tiñan experiencia neste tipo de confrontación, chegaran a ter medo. Por outra parte, a policía son mandados. A policía, eu coñecín a varios. Eu tamén de pequeno quixen ser, pero como tiña pouca talla, policía, porque para min era unha maneira de fuxir, o garda civil, de fuxir da aldea e de que mañán casado poidera estudar os meus fillos nunha cidade onde había instituto. Parte dos policías e dos gardas civis fixeron un breve examen para ese corpo, que logo foi un corpo represivo, por esta razón, por iren á cidade como iban os fillos dos señoritos e por estudaren non nun colexio que ali estudiaban os señoritos, sino un instituto onde estudiaban os non señoritos. Sí, pero estes teñen unhas ordes, os menos culpables son eles, os que tiraron a dar. Os culpables son os seus mandos, porque quen é capitán xa da Policía Armada, ese ten outra responsabilidade. E aínda máis que o capitán da Policía Armada, os que están arriba, o gobernador civil, o ministro da Gobernación, que daquela non se chamaba Interior. E eu creo que foi unha actuación vista agora, que é moi fácil tamén dicilo, obtusa. Foi obtusa, porque non souberon darlle as instruccións debidas. Non souberon darlle as instruccións debidas. Aquelo foi un punto de inflexión na historia do movemento obreiro. Eu sei moi ben, por Rafael Pillado, por Riobó e por Amordeus, que morreron do amianto xa hai algúns anos, sei por eles que, cando ían a Madrid, sobre todo a Madrid, a unha reunión clandestina das comisións obreiras, os representantes galegos de Ferrol, de Vigo ou de onde fosen, eran oídos, pero eran oídos con moi pouca atención. A partir do 10 de febreiro, do 10 de marzo de 1972, cando os representantes obreiros de Galicia van ás reunións clandestinas das comisións obreiras de toda España, a voz de Galicia soa como nunca soara, porque teñen a autoritas, teñen o prestixio que lles dá o dirixir iso. Porque dirixir a manifestación é importante, pero eu creo que foi, desde o punto de vista político, moito máis importante o que acontece na cidade de Ferrol a partir das 12 ou da 1 da tarde, cando se retira e medio escapa a policía. Porque a partir dese momento a cidade vai estar gobernada polo movemento obreiro. Eu recordo que, non sei por que circunstancia, quizáis profesional, fun a Madrid 4 ou 5 días despois, estaba na casa de Jaime Ballesteros, que anos despois sería vicesecretario xeral do Partido Comunista de España, sendo secretario xeral Santiago Carrillo, na casa dela e de Orlanda, a súa muller, asturiana, que era catedrática de latín en instituto, e facendo unha análise aínda moi próxima, moi derriba dos acontecementos, dixo: mira, Jesús, isto é la clase obrera gobernando la ciudad. E gobernan a cidade tamén, non digo en primeiro lugar, pero nun lugar verdadeiramente destacado, as mulleres. Non o digo porque estea falando 48 horas despois do Día Internacional da Muller. Digo porque así, e porque hai un libro de Ánxela Loureiro, filla de dous protagonistas do 10 de marzo, que coloca as mulleres de Ferrol no seu sitio. As mulleres dos que logo estarían entre os 23 procesados de Ferrol, as súas fillas, a propia cronista que estou mencionando, Ánxela Loureiro, tiña 16 anos e xa non tivo un papel pasivo. Ela xa leva recados, ela xa leva alimentos, ela xa leva a noticia de que o Comité de Comisións Obreiras, aqueles que non estiveron moito no conflito do 10 de marzo, están reunidos en tal sitio porque están tratando de tomar posicións. Porque naquel momento, antes dixo Xurxo Lobato que o peso da loita fundamental foi unha obra do Partido Comunista.
eu diría, no esencial estou de acordo co que dixo Xurxo Lobato, eu diría que, así como en Vigo é fundamental a partir de setembro dese ano o papel do Partido Comunista, en Ferrol é exclusivo. É exclusivo. Non hai outras forzas. É o Partido Comunista, léase Comisións Obreiras, léase Partido Comunista. Como algúns dos presentes probablemente saben que eu son militante do Partido Comunista, quero facer unha aclaración. Son militante desde o ano 62, aínda estes días paguei a cota trimestral que hai que pagar, pero eu non son comunista. Non son comunista porque esa é unha grandeza que eu non teño. Pero, bueno, como son novo, quizáis dentro de 30, 40, 50 anos, achegareime a ese estado de perfección que é ser comunista. Pero eu non son comunista. Por lo tanto, todo o que diga aquí en favor do Partido Comunista é o punto de vista, eu entendo que é o obxectivo dun historiador, non de alguén que fala pro domo súa, que quere barrer para dentro, porque, repito, eu non son comunista. Se fose comunista, quizáis quería barrer pro domo mea, pero non son comunista. E como non son comunista, atendan as miñas palabras como as palabras dun historiador que pretende ser obxectivo. O convenio, señoras e señores, isto supoño que os historiadores saben o mellor que a min, pero nos traballos de José Gómez Alén está moi presente, e o outro día que tivemos unha mesa redonda en Narón, pois el aduciu este documento. Para entender as comisións obreiras, non se entenden o conflito do 10 de marzo de Ferrol sen as comisións obreiras. Hai que entender un documento que emitiu a todas as organizacións do partido e os militantes o Comité Central do Partido Comunista xa no ano 52. Pero chovía sobre mollado, porque aquí hai eminentes historiadores que supoño que teñen noticia máis precisa que a min, probablemente, dun feito. No ano 48 reúnese en Moscova unha comisión do Partido Comunista de España, presidida por Dolores Ibárruri, que daquela era secretaria xeral, e por Santiago Carrillo, que non o era, pero que o sería anos despois, con Stalin. Contase algo que eu ainda non acabo de creer, pero parece que foi así, que Stalin díxolles: acabáronse as guerrillas, hai que traballar nas institucións oficiais e, fundamentalmente, os operarios, os obreiros, teñen que meterse en España no sindicato vertical. E estas son as comisións obreiras. E o éxito das comisións obreiras está aí. E o éxito político, digamos. O éxito político do 10 de marzo de 1972 está precisamente na estrategia, ao parecer, suxerida por Stalin, perfectamente asumida por Dolores Ibárruri e por Santiago Carrillo, e recolleita 4 anos despois, en 1952, nese documento que mandou o Comité Central a todos os militantes e organizacións do partido. Chega un momento en que o franquismo, léase sindicato vertical, léase patronal, atópase que ali, nos postos legais onde se pode opinar, resulta que está comisións obreiras, resulta que está o Partido Comunista. Claro que o sabía moi ben a dirección alta en Madrid dos sindicatos e o Ministerio do Traballo, e sabíano os gobernadores civís que foran un pouco ilustrados. O que sucede o día 9 é algo verdadeiramente moi importante. Todo se debe a dous militantes do partido que se chaman Amordeus e José María Riobó, que acaban de despedilos. Xa non poden entrar ese día dous traballadores que non están despedidos como traballadores, pero que están inhabilitados para teren cargos sindicais, que son Julio Aneiros e Rafael Pillado. Eso xa o sabían os traballadores. O que non se sabía era o despido de Riobó, de Amordeus e de 4 traballadores máis de comisións obreiras. E iso é o que dá lugar a que se paralice xa o labor do hasteleiro ese día.
E ao día seguinte, cando ás 6, 7 da mañán chegan á factoría, as portas están pechadas. Ante as portas pechadas, empezan a organizarse, pero para organizarse hai que ter unha organización previa, hai que ter unhas voces, hai que ter persoas que teñan autoridade. Que teñan autoridade e que os traballadores, sexan ou non de comisións obreiras, que, en definitiva, os traballadores de comisións obreiras son unha minoría, como sempre foi. Como sempre foi. Dos 4.000, seguramente había 200 afiliados ao partido e a comisións obreiras. Os demais, porque van ali? Van ali porque saben que é xusto o convenio. E van ali, moitos deles sabendo que son dirixidos polo Partido Comunista, porque saben que é xusta a demanda que eles fan, que eles promoven e que eles alentan. Pero, sobre todo, saben unha cousa, que entre os dirixentes do Partido Comunista hai un que se chama Julio Aneiros, que antes que un dirixente político é unha especie de Sócrates, é unha mistura, eu xa teño dito en un artigo que supoño que se publicará mañán na Voz de Galicia, é unha mistura de Pablo Iglesias Pose, que de claro, e de Francisco Giner de los Ríos. É un educador. Un educador foi Pablo Iglesias e fundamentalmente ou exclusivamente educador foi o gran fundador da Institución Libre de Enseñanza, Francisco Giner de los Ríos. E xa temos a manifestación entrando na Ponte das Pías coa idea de chegaren os manifestantes a un sitio que é moi importante, Astano, o estaleiro de Astano. Xa non logran chegar, porque aí a policía xa os detén, a policía que supoño que disparou ao aire, a policía que supoño que quedou un pouco desconcertada ante a magnitude da manifestación e tamén ante unha certa agresividade da manifestación. Había violencia por ambas partes. O que pasa que a violencia dos que están no poder, que é a violencia das armas. Por qué? Porque fracasara o día 9 a arma da palabra. Entón, ao fracasar a arma da palabra, os partidarios da arma da palabra, os traballadores, utilizan a palabra das armas e a cantazan á policía. Pero a policía, ademais de cantazos, de pedras, ten fusís e ten ametralladoras. Non se sabe ben, pero non tardará en escribirse, por exemplo, o informe que eu teño resumido nos meus apuntes alá na miña casa, que é un informe que debo a un dirixente daquela do Partido Comunista en Galicia, que era e é felizmente Manuel Peñarrey, médico, o doutor Peñarrey. O doutor Peñarrey, fillo dun famoso galeguista, Peñarrey, gran amigo de Otero Pedrallo. Peñarrey, o día 12, non o 11. O 11 quizáis non se atreveron, porque a tensión que había o día 11 en toda Galicia era enorme. Pero Peñarrey, Xaime Quesada, daquela militante do partido, a Císcolo, o escultor, que tamén vive como Peñarrey, militante do partido, algún outro pintor, fixeron un periplo. Primeiro chegaron a Santiago e de Santiago foron a Ferrol. Querían falar coas autoridades ou con aquelas persoas que presidiran institucións que de alguna maneira mediaran no conflito. Falan primeiro co cardenal Quiroga Palacios, que é un home que ten unha determinada zona de aberto, de aperturista, nunca estivo á altura do Concilio Vaticano II. É probable que el, nas súas maneiras, fose un home, non negativo. Eu sei, e teño contado nun traballo meu, sobre Manuel Gómez del Valle, o primeiro intelectual fusilado polo franquismo, un poeta comunista de Ourense, quen está con el toda a noite, é o sacerdote, daquela, claro, ainda non era cardeal, Quiroga Palacios, pero antes de estar con el, de asistilo,
e non só religiosamente, o que o Gómez del Valle se negou, falou coas autoridades para tratar de libralo da pena de morte. Non o fixo. Evidentemente, na biografía de Quiroga Palacios hai estas cousas. Eu tuve con el despois do 72, cando había unha folga de fame na que estaban Geluco, o famoso Geluco, Anxo Guerreiro, que fora alumno meu, que ademais era unha persoa que pesaba naquel momento 30 kilos, defraudoume intelectualmente o tal Quiroga Palacios polas cousas que dixo. Bueno, a comisión que iba dirixida por Manolo Peñarrei e a que se incorporou Antonio Rodríguez Cadarso, fillo máis novo do famoso reitor Alejandro Rodríguez Cadarso, que morrera nun accidente de automóvil indo ou vindo como diputado ás Cortes de Madrid no ano 33. Pois ben, Antonio, falan co cardeal, pero inútilmente. Van a Ferrol, e en Ferrol falan en primeiro lugar co bispo Araújo. Eu estou seguro que todos os presentes teñen unha idea moi elevada, moi positiva de Araújo, e en parte creo que con razón. Araújo está nos comezos da galeguización da liturxia en Galicia. Araújo tiña unha postura cara aos desfavorecidos da historia, léase neste caso tamén os obreiros de Ferrol, que era unha postura que non tiñan outros bispos, Temiño, Ourense, etc., etc. Pero cando lle piden que faga o favor de oficiar unha misa por Amador e Daniel, os dous mortos, el négase. Négase, na miña interpretación, por medo á autoridade militar, porque a cidade está militarizada. Manolo Peñarrei aínda mo repetía esta mañá que o chamei cando eles cheguen a Ferrol, e incluso despois de falar co capitán xeneral, quen lles di, Manolo di, que moi sensatamente, que o exército non entrará en confrontación coa clase obreira. É dicir, cando haxa manifestacións e tal, iso será cousa da Policía Armada ou da Garda Civil, pero non do exército. Pero ainda así, cada 100 metros había en Ferrol un soldado da Mariña, co seu fusil facendo garda, polo que poidese suceder. Porque en Madrid, non digo Franco, que eu creo que Franco xa non entendía moito as cousas, pero o staff que políticamente podía tratar de interpretar esta situación, o staff realmente estaba un pouco desconcertado, non acababa de facer unha lectura correcta e, en todo caso, puxo a cousa nas mans dos militares, porque os militares sempre teñen a última palabra. Tuverona o 18 de xullo de 1936 e noutros momentos tamén a quixeron ter, no 23 de febreiro, etc., etc. Por lo tanto, a cidade estaba militarizada. O bispo Araúxo, hai que dicilo, negouse a dicir unha misa. Claro, o bispo Araúxo aí foi un membro da Igrexa do Nacional Catolicismo, pero non foi un cristián. Si había 6 ou 7 sacerdotes que redactaron unha homilía que autorizou, todo hai que dicilo, o bispo Araúxo, e que a leron eses sacerdotes nas igrexas que eles rexentaban. Nunha deles conta a autora que antes citei, a señora Loureiro, que nunha desas misas un dos sacerdotes, terminada a homilía, dixo: estamos falando de mártires, e cando se fala de mártires hai que axeonllarse, por si alguén non é do país, arrodillarse. E axeonlláronse todos os fregueses, incluído, despois de algunhas vacilacións, a Policía Armada, que tamén asistía á misa, que era un dereito que tiña, asistir á misa. Pero ali non estaban exercendo o dereito de ir a unha misa como fregueses. Gostaríame insistir no do papel das mulleres, pero, bueno, lean o libro de Ángela Loureiro. E non só fun contemporáneo daqueles dirixentes, amigo de moitos deles, de algún aínda son amigo, como Rafael Pillado, era
profesor de literatura, son profesor de literatura, e o tema dos poetas e o conflito do 10 de marzo é un tema que teño traballado en algunhas ocasións e últimamente teño escrito algún traballo. Todos vos recordades, non sei se chamarlle poema, un texto con feitura versal de Novoneira que é un texto que moita xente coñece. Erguestes vos cediño o costume do traballo, ergueste vos cedo para deixarnos a vosa morte. Isto fixo Novoneira. Circulou clandestino, como circulou clandestino este folleto de Daniel Méndez O'Donnell, léase Darío Xoán Cabana, que se titula Mortos porque Galicia viva, e que os mortos cantados neste opúsculo son, por orde cronolóxica, Roi Xordo, Alexandre Bóveda, Castelao e logo Amador e Daniel. Non circulou un poema titulado Un galego caíu de Evaristo de Sela, e quero citar con especial emoción a Evaristo de Sela aquí, querida presidenta, porque o Consello deulle a Evaristo de Sela a alegría máis grande da súa vida cando lle publicou alá polo ano 92 a traducción da Ilíada e da Odisea ao galego. É unha das grandes proezas da literatura galega. Quen a fixo? Non era de ningún partido, nin siquiera do Partido Galeguista, nin de ningún dos partidos nacionalistas que houvese a partir da morte de Franco. Era soldado voluntario con 20 ou 21 anos no ano 36, que aínda non xurara bandeira, e el, un cabo e un veterano, foxen a Portugal porque non están dispostos xa non a colaborar co franquismo, non están dispostos a algo que para eles é arrepiante, e é que viran unha noite que chegou un capitán ou un oficial, tenente, capitán ou que fose, colleu a 3 ou 4 soldados e levounos a fusilar, se cadra a fusilar a Alexandre Bóveda. Porque Alexandre Bóveda foi fusilado por soldados que se cadra eran republicanos. E seguiron fusilando, e dicen, nós non vamos fusilar a ninguén. Pero cóllenos en Portugal, que era unha trampa mortal, e ali están, lévanos preso, ele está en Caldas de Reis, e ten a sorte de que medio se enamora del a que logo sería a muller de Hipólito de Sá. Que lle levaba? Supoño que lle levaba comida, pero leváballe sobre todo dicionarios de grego, grego-español, español-grego, antoloxías de grego, textos do grego clásico, porque el díxose, vou estar moito tempo na prisión, e que quero facer? El sabía moito latín, grego sabía moi pouco, tiña escasa formación en lingua grega. Dixo, como soará? Como soarán os hexámetros da Ilíada e da Odisea? Na lingua que eu hai 8 días falaba con meus pais, cunha moza que tiña ali en Sela, por eso o pseudónimo Evaristo de Sela, que está na provincia de Pontevedra, ao pé de Arbo. El chamábase Evaristo González Fernández. E ele escribe un poema, o 12, que o data, de marzo, que se titula Un galego caíu, e só cita a Amador Rei Rodríguez. Eu supoño que el quedou tan consternado, coñecínno ben, que non recibiu a información de que horas despois houbera outro morto, porque non hai ningunha razón para que Evaristo de Sela o discrimine. E chorou só a un. E ao choralo, de paso, saen algunhas das súas teimas, porque el cree que o franquismo e a guerra civil foi un asunto do capitalismo, e dos vermes, dos 3 vermes do capitalismo. E no poema Un galego caíu aparecen os vermes, que son as dereitas, o exército e a igrexa. Este Evaristo de Sela. Non é un gran poema, pero foi un poema que ele escribiu como terapia propia, porque tense dito
sempre que se define a literatura, que hai miles de definicións, alguén ten dito moitas veces que a literatura é unha defensa contra as ofensas da vida. Ele escribiu o poema pois para que aquela ofensa non o vencese. E o poema publicouno a súa filla, Estela Maris González Balbuena, coa miña axuda e logo na editorial de Edicións do Castro, pois moitos anos despois. O poema, polo tanto, só o coñecía Evaristo de Sela. Hai poemas que circularon en folletos, en ciclostil, en octavillas, naquel momento. E logo hai poemas que se escribiron despois. Eu sempre recomendo un poema de máis de 100 versos de Ramiro Fonte. Ramiro Fonte tiña 14 ou 15 anos e estaba no Colexio Tirso de Morina de Pontedeume, onde moitos dos pais daqueles alumnos estaban na manifestación. E algúns daqueles alumnos non sabían se os pais morreran ou foran feridos. Evoca esta cousa, é o poema de Ramiro. Pero hai un libro publicado con moita posterioridade, que é o libro de Rafael Várez. E o libro de Rafael Várez fala nun poema de Julio, que é Julio Aneiros, e titúlase Para Julio, é a dedicatoria e é o título. Permítame, señora presidenta, 2 minutiños máis para que eu faga unha presentación de Julio Aneiros. Julio Aneiros era militante do partido desde o ano 45, 46, supoño que nunha situación moi precaria. A partir dos anos 50 xa ten compañeiros no partido como un tal Paco Filgueiras, que ademais de ser un militante abnegado cantaba ben. Si ese home non morrese no ano 70 e tantos, sería ministro de algo e os decretos serían decretos cantados. Si, non habería nada negativo neses decretos, porque Paco Filgueiras, que era un comunista abnegado, cantaba. A revolución tamén hai que facer cantando. Aneiros non cantaba. Aneiros era un home que lía libros. Aneiros non tivera o bacharelato, supoño que foi unha mala escola primaria, pero Aneiros, fose pola vía do partido, fose pola vía de quen fose, leu libros e tiña unha certa formación. E lía moitos libros que ás veces non entendía, pero releíaos. Este Aneiros, un bo día, atópase con uns rapaces que teñen 28, 27 anos e que se chaman Rafael Pillado, José María Riobó, Manuel Amordeus, que son rapaces que o sábado cobran e gastan parte do xornal pois indo a ver o Racing de Ferrol, indo a unha verbena, indo a unha festa, tomando uns vasos, se cadran uns vasiños de máis, unha jotiña de máis, como se di no meu dialecto do Ribeiro. Hasta que atopan a Aneiros, e Aneiros, que era a ponderación, non impón nada, Aneiros propón. E decátanse que, vendo a Aneiros, chegan á conclusión de que o mundo é algo máis co Racing de Ferrol, que o mundo é algo máis co fútbol, que o mundo é algo máis co baile, que o mundo é algo máis que andar de moceiros polas aldeas os días de festa, que todo iso está ben. E se iso non se fai, un tamén é un mal militante, e sería un pésimo político. Decátanse que son cidadáns, e como cidadáns a cidade está contaminada, e os cidadáns conscientes teñen que loitar contra a contaminación. Tamén a do amianto. Hai que loitar contra a contaminación. Xa non digo do amianto, que daquela aínda se descoñecía, na factoría. A contaminación é o sindicato vertical. A contaminación son as dereitas. A contaminación é a Acción Católica. A contaminación son as damas dos gobernadores ben pensantes. Esa é a contaminación pola que cobran pouco, pola que teñen poucas vacacións, pola que se expoñen ante o torno, etc., etc., etc. E deciden militar no espazo humanista de Julio Aneiros. E estando na prisión no ano 72, en marzo, abril, maio, xuño, escribe un poema en varios fragmentos, un titúlase
fragmento 4 e termino, La mancha de aceite, e dirixíndose ao capataz, non ao xefe da prisión, ao capataz da factoría, o poema titúlase Para Julio, Julio Aneiros, di: capataz, ten cuidado, junto al dique, tomando el bocadillo, esta mañana he visto a 3 obreros, discutían, viva Franco, sobre temas prohibidos, sobre España. Uno era alto y delgado, debe ser peligroso, tiene libros en casa, no se emborracha nunca, no va al fútbol. Averigua su número de chapa, un obrero y un libro, y otro obrero, y un tercero que escucha y que no habla. Una mancha de aceite que se extiende, el comienzo, la marcha da Ponte das Pías, a marcha que é un fito na historia do antifranquismo, que é un fito na historia do movemento obreiro, que é unha bandeira levantada na historia do movemento obreiro de Europa e, eu creo, de todos os tempos. E isto é o que estamos homenaxeando hoxe. Eu, dun xeito moi especial, na figura verdadeiramente exemplar, emblemática, mistura de Giner de los Ríos e de Pablo Iglesias Pose, que se chamou Julio Aneiros Fernández. Gracias.